Dende hai un ano, En Marea ven denunciando irregularidades no concello de Valga. A organización asegura que ten probas suficientes e xa denunciou na Fiscalía Provincial de Pontevedra o goberno local de José María Bello. Entre estas prácticas atópase a suposta contratación irregular de 2 empregados. Que contratou a 2 persoas, o secretario e o interventor, de unha forma un pouco estrana, baixando, cando se fai a proposta para a contratación desas persoas, se lles pon un salario moi baixo, o que fai que se disuadan outras persoas que queiran optar a ese posto de traballo e se compensa a estas persoas que si se contratan con dietas. Isto dá pé a unha trama, unha presunta trama de corrupción dentro do concello de Valga. Segundo a Marea, un destes empregados está asociado a unha empresa que tamén contratou o concello, co cal se crea un vínculo directo entre a compañía e o goberno local. Por outro lado, tamén se contrata a unha empresa de apoio á administración, donde unha das persoas socias desa empresa é o interventor do concello de Valga. O último dos motivos da denuncia ven dado polo traballo de axuda ao concello que está a desenvolver unha persona xubilada nun posto que, aseguran, non lle corresponde. A parte disto, a persona que debería estar prestando axuda ao concello é unha muller e o que vemos é que nese posto desa muller temos a un señor xubilado facendo as funcións de apoio no concello. Que nos trae isto? Bueno, isto traenos que unha persona xubilada non pode estar, por moi coñecido que sea no concello e por moito interese que teñan os veciños e o propio alcalde en que este vinculado ao concello, non pode estar mirando os datos de todos os veciños de Valga, con lo cual están quebrantando tamén a Lei de Protección de Datos dentro do concello de Valga. Segundo Elena Cores, o alcalde recoñece que esta persoa xubilada é alguén coñecido que lles axuda. Agarda que a Fiscalía recoñeza a trama de corrupción e actúe en consecuencia.